O temporal segue sen dar tregua. Agora mesmo hai tráfico de nivel negro na A52. Imaxes que vemos en directo a través das cámaras da DXT onde se aprecia perfectamente esa intensa nevarada. Hai varios vehículos atrapados pola neve na Canda e embolsamento de camións na mesma vía na A52 á altura de Ríos. No litoral vivimos unha nova xornada de alerta vermella. En terra, avisos amarelos en todo o territorio por refachos de vento e acumulación de chuvia e neve nas zonas de montaña. De seguido, estamos en directo en todos estes puntos. Morren dous operarios do Servizo de Mantemento de Estradas tras ser atropelados na autovía A8 en Guitiriz. Un guindastre chocou contra a súa furgoneta e acabou levándoos por diante. Hai outro traballador en estado moi grave. San Sebastián, mártir, é un dos santos máis representados na arte cristiá. Unha exposición no edificio Castelao do Museo de Pontevedra repasa como artistas de todas as épocas representaron a súa figura mesmo dende un punto de vista afastado da iconografía relixiosa tradicional. Boas noites, nova xornada de temporal en toda Galicia, nova xornada de complicacións. Neva no interior. Nun estamos alí e hai aviso vermello na costa de norte a sur, con imaxes do mar moi axitado dende Baiona ata a Coruña. Nese último punto estamos na Coruña. Patricia Vilar, cal é agora mesmo a situación? Pois o aviso vermello por un temporal deixa ata agora, por este último temporal, deixa ata agora ventos moi fortes, máis de 100 km por hora, 104 rexistráronse en Malpica, pero non só na costa, tamén no interior, 127 rexistráronse en Carballeda de Valdeorras. No mar, as ondas acadan alturas entre 8 e 10 metros. Aquí na Coruña, por exemplo, permanecen cortados os accesos ás praias e tamén os parques, e vemos como durante toda a tarde os servizos municipais e os bombeiros tiñan que atender numerosas incidencias. Esta situación vaise manter ata mañá sábado pola mañá. Iso non significa que marche o temporal, simplemente o aviso pasará de vermello a laranxa e así se manterá durante toda a fin de semana. As autoridades lembran que hai que extremar a precaución. Di o 112 que este último temporal deixa xa 254 incidencias. Grazas, Patricia. O cargueiro holandés que avariara en Figueira da Foz o luns pasado está a ser remolcado cara a Vigo arestora. O forte temporal que se vive en toda a costa atlántica está a dificultar moito o traballo para meter na ría o Eikborg, un mercante de case 90 metros. Pola tarde saíron de Vigo varias embarcacións de salvamento marítimo para lle axudar o remolcador noruego que o traía desde Portugal, onde quedou a valga por un fallo no temón. O Serán aínda permanecían a 3 millas das Cíes no medio do temporal. Un mar que segue moi revolto, a súa furia chega mesmo a zonas relativamente resgardadas, como a Baía de Aldán. Uns bateeiros tiveron que empregarse a fondo esta mañá para salvar unha batea cando estaba a piques de esnaquizarse contra as pedras do Peirao. A batea soltárase das súas ancoraxes pola forza de temporal e o mar foina levando a valga cara á costa. Un temporal que, como dicíamos na apertura do informativo, tamén se deixa notar no interior. Comezou a nevar na montaña de Lugo e Ourense, provocando xa problemas na circulación das principais vías de entrada a Galicia desde a Meseta. Estamos en directo na A52 en Ríos. Demetrio, cal é a situación agora mesmo ali? Situación complicada agora mesmo na A52. Nós estamos no kilómetro 143, a salida de Ríos. Aquí, como se pode comprobar, están embolsando camións, non poden seguir circulando porque a A52 está cortada a todo tipo de tráfico entre os kilómetros 112 e o 75. Contanos dende a Dirección Xeral de Tráfico que incluso chegaron a verse vehículos atrapados no kilómetro 97. Así que situación moi complicada agora mesmo. Todas aquelas persoas que teñan previsto viaxar por A52 que teñan en conta agora mesmo que está cortada todo tipo de tráfico. Insistimos, entre os kilómetros 112 e o 75. Están embolsando xa camións para que non continúen circulando. Aquí, por exemplo, nesta saída 143, onde continúan entrando estes vehículos pesados, teñen que agardar ata que melloren as condicións, que deixe de nevar. Situación complicada na Canda e no Padornelo, onde, como dicimos, está cortado todo tipo de tráfico á espera de que melloren as condicións e de que se limpie a estrada. Repetimos, vehículos que quedaron atrapados nese kilómetro 97 e agora mesmo embolsando camións en puntos como este, na A52. Estas que ven son imaxes da cámara da DXT na A52 na mesma vía á altura de Vilabella, noutro punto, no concello ourensán da Mezquita. Como ven,
neva de forma moi intensa. Vense tamén algúns coches e camións que están circulando por esa 52 a estas horas. Tráfico recomenda evitar viaxes nas próximas horas por esta zona porque, como poden apreciar e entender, a situación é realmente complicada. A neve tamén está dando problemas na provincia de Lugo. Na A6, na entrada a Galicia desde a Meseta, a DXT proíbe o adiantamento de camións entre os kilómetros 428 e 432, xusto na entrada de Pedrafita do Cebreiro. A autovía está transitable, pero con precaución. De momento, non é necesario usar cadeas, pero está nevando nese punto e a situación pode complicarse. É a situación en Galicia, pero no resto de España o peor está en Andalucía. As intensas chuvias das últimas horas manteñen unha vintena de estradas cortadas, case todas nas provincias de Sevilla, Almería e Cádiz. As 600 persoas que tiveron que ser evacuadas en Xerez pola enchente do río Guadalete non puideron aínda volver ás súas casas. O vento tamén está causando estragos. En Portugal están a repoñerse da destrución que deixou o temporal o seu paso polo país. O Goberno decretou o estado de calamidade en 60 municipios do centro. Esta tarde aínda quedaban 300.000 veciños en dispoñer de luz eléctrica. 6 vítimas mortais por accidentes relacionados co temporal e grandes danos materiais que aínda están a ser avaliados. O paso da borrasca Cristi polo centro de Portugal levou o Goberno a decretar o estado de calamidade en 60 municipios, a maioría nas comarcas de Coimbra e Leiria. Estou num cenário de guerra. Isto é muito triste ver a praia assim, como está, e estamos muito decepcionados. Isto agora vai demorar algum tempo a ficar como era antes. Não há luz, não há telemóveis, não temos nada, não temos água, não temos nada. Venres á tarde e 300.000 veciños seguían sen ter luz. Ata o luns non é probable que a volvan ter todos. Moitas liñas do tráfico ferroviario quedaron suspendidas e estradas cortadas. Hai asolagamentos por todas partes, mesmo en áreas urbanas. Isto é en Coimbra, onde rebordou o Mondego. E aínda non rematou. A costa de Nazaré está en alerta porque, ademais do vento, agardan ondas de ata 20 metros no mar. Máis asuntos que nos deixa este venres. A renovación eólica en Galicia quedou paralizada onte polo Tribunal Constitucional. O recurso presentado polo Goberno de Sánchez afecta tamén o proceso de recoñecemento de máis dependentes. Para os populares galegos, esta manobra é un novo sinal da falta de respecto institucional da Moncloa ca Xunta. Para a oposición, trátase dun recurso normal nun Estado de Dereito. Menos muiños de vento e unha factura máis barata da luz. É o que pretendía a Xunta cunha reforma legal paralizada no Tribunal Constitucional agora polo recurso presentado polo Goberno. O Executivo de Sánchez entende que invade as súas competencias. Os socialistas galegos danlle a razón e pídenlle a Xunta non ter a pel tan fina. En primeiro lugar, cando é a propia Xunta que establece recursos ante o Constitucional, nos parece fenomenal, e cando son outras administracións a que lle plantean recursos á propia Xunta, nos parece moi mal. Nesa teoría de ondas dan lévanas coincide tamén o BNG. Pero é certo que aquí o que se está aplicando é o marco legal que defende o Partido Popular, non? E logo queixase porque o aplican. O recurso do Goberno tamén paraliza o plan de choque da Xunta para atender a máis dependentes. Digo os populares galegos que hai unha intencionalidade política do Goberno de Sánchez que prexudica a Galicia. Cando ao mesmo tempo abre as dúas mans aos gobernos catalán e vasco para cederlle competencias e cartos para a súa supervivencia política. Cada novo dependente recoñecido afórrase 9.000 euros en impostos. Por iso, desde a Xunta creen que o Goberno de Sánchez paralizou o plan galego para simplificar a homologación da dependencia. A conselleira de Política Social, Fabiola García, visitou hoxe a residencia Porta do Camiño en Santiago. Alí referiuse o recurso de inconstitucionalidade do Goberno que paraliza o plan de choque de dependencia e discapacidade da Xunta de Galicia. Esta medida paraliza a homologación automática da discapacidade para as persoas que xa teñan recoñecida a dependencia, pasando a tramitarse a partir de agora en 2 procesos diferenciados que aumentarán os tempos de espera. Fabiola García denuncia que detrás deste recurso se agocha un afán recadatorio do Executivo Central.
O Goberno de España pretende recaudar a costa das persoas dependentes e das persoas con discapacidade na nosa comunidade. Por iso a Xunta de Galicia non o vai admitir. Non o vai admitir porque mentres a Xunta de Galicia resolve, o Goberno recurre. Mentres a Xunta de Galicia resolve, o Goberno de España recauda. Quere recaudar cada vez máis e por iso nos vende paralizar este plan de choque que estaba funcionando na nosa comunidade. Pedro Sánchez asegurou esta mañá que se vai investigar o accidente de Adamuz ata o final e expresou a súa solidariedade cos afectados. Fai no día despois do funeral celebrado polas vítimas o que non asistiu. O PP critica a súa ausencia e acúsao de non dar a cara. O presidente abría un acto de mulleres na ONU referíndose ás vítimas do accidente de Adamuz. Vamos a estar a su lado hoy, mañana y, por supuesto, todo el tiempo que haga falta. Onde non estivo foi no funeral polas vítimas celebrado este xoves en Huelva, unha ausencia que lle afea ao PP. Prefirió esconderse en la Moncloa, no tenía ni siquiera una agenda para justificar su ausencia. A Moncloa apunta que o presidente sí asistirá á homenaxe de Estado, polo momento suspendida. Espero que encuentre fecha en breve y que, por supuesto, contará con la presidencia del Gobierno. Sí acudiu ao funeral a vicepresidenta primeira. Y el Gobierno está donde tiene que estar. El Gobierno ha acompañado a las víctimas. Interpretación distinta fai o PP. Desprecio absoluto que tiene este Gobierno hacia los españoles y sus problemas. O Goberno insiste en que agora hai que centrarse en coñecer as causas do accidente. El Estado en su conjunto no va a mirar a otro lado, va a seguir trabajando con respuestas a las preguntas, llegando hasta el final, con mejoras en todo lo que tengamos que mejorar. Pero o PP non se fía. Es incapaz de dar la cara, incapaz de rendir cuentas. E afea o presidente que rexeitase comparecer no Senado. Sobre este accidente de Adamuz hai novidades. Ascenden a 46 as vítimas mortais despois de que unha muller de 42 anos que permanecía ingresada na UCI falecese esta tarde. Viaxaba nun dos vagóns do tren Albia que impactou contra o Irio. Nestes momentos, 16 persoas continúan ingresadas no hospital. A partir de mañá, Renfe deixará de indemnizar os pasaxeiros que sufran atrasos na súa viaxe. Se deben ás limitacións de velocidade impostas por Adif tras o accidente de Adamuz. A compañía Irio toma a mesma decisión que aplica xa a todos os billetes mercados desde o pasado mércores nos traxectos entre Madrid, Barcelona e Valencia. Ambas argumentan, tanto Renfe como Irio, que os atrasos non dependen deles, senón que son responsabilidade do xestor de infraestructuras. Os agricultores e gandeiros que manteñen cortada a autovía das Rías Baixas na Limia pasarán a segunda noite sobre o asfalto. Manteñen medio cento de tractores, barricadas de palla e pancartas. Non ocultan o seu malestar pola falta de resposta ás súas demandas tras un mes movilizados. Piden que o reciban no Ministerio e a retirada total do acordo co Mercosur, entre outras demandas. O tráfico nese treito da 52 estáse desviando pola Nacional 525 que atravesa polo medio de Xinzo. Mentres, o Goberno español segue a defender o Tratado do Mercosur. De feito, o ministro de Economía agarda que se empece a aplicar a xiña, antes mesmo de que o Tribunal de Xustiza Europeo resolva se é legal ou non. Mercosur esperamos que se empiece a aplicar cuanto antes porque podemos avanzar con una aplicación, en este caso temporal, mientras en el Tribunal de Justicia de la Unión Europea se decide sobre la validez o no de este acuerdo con respecto a la normativa comunitaria. Máis datos da nosa economía. A inflación comezou o ano no 2,4%, baixou 5 décimas pola electricidade e os carburantes, que soben pero menos ca hai un ano. Sen ter en conta a enerxía nin os alimentos frescos, temos o dato da inflación subxacente que se mantén sen cambios no 2,6% por terceiro mes consecutivo. E outra cifra desta mañá, o avance da economía española en 2025 que queda nun 2,8%. Son 7 décimas menos ca o ano anterior. As claves desa desaceleración: segue forte a demanda interna, o que compran os españois, pero caen as exportacións. España vende menos ao estranxeiro. O sector turístico é cada vez máis importante na nosa economía, na economía galega, e a Xunta quere utilizar as probas deportivas de primeiro nivel como escaparate de Galicia. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, reuniuse con Ezequiel Mosquera, director da proba ciclista O Gran Camiño, que pasa de febreiro a abril para reducir o risco de mal tempo e atraer máis ciclistas internacionais. A etapa final será o 18 de abril na Guarda.
Galicia e outras 6 comunidades do norte van denunciar en Bruxelas os incumprimentos do goberno sobre a xestión do lobo. Os responsables autonómicos alertan de que están medrando os ataques de lobos sobre o gando e din que así é imposible a convivencia. A xuntanza de hoxe en Santander non acudiu a ministra Sara Aguesen. Desde o seu departamento din que de momento non remitiron a Europa o informe sobre o lobo por prudencia e rigor científico. Morren 2 operarios do Servizo de Conservación de Estradas nun atropelo na autovía A8 en Guitiriz. Outro traballador está ferido moi grave. Un camión guindastre que transportaba coches levou por diante a furgoneta de mantemento e os operarios que estaban nese momento realizando obras na vía. A zona estaba sinalizada con conos e parcialmente cortada para facilitar os traballos. Agora investigan por que o camión guindastre saltou esa protección. O condutor deu negativo nas probas de alcohol e drogas. En Bilbao detiveron unha muller de 55 anos polo asasinato da súa parella, un home de 67. A policía recibiu un aviso por homicidio e ao chegar ao piso en que vivían atoparon o cadáver con signos de morte violenta. A muller confesou o crime antes de que a detivesen. Non constan denuncias previas por malos tratos dentro da parella. E xa coñecemos a condena polo último golpe de José Manuel Martínez Quintáns, máis coñecido como Pandolo. O fiscal pedía 36 e finalmente serán 24 anos e 4 meses os que pasará en prisión Pandolo polo asalto a unha casa en Ordes en que intentou roubar e matarse en éxito dous dos membros dunha familia. Ademais, terá que pagar unha multa de 180 euros e indemnizar as vítimas con outros 14.000. Así o sentenciou esta mañá a sección primeira da Audiencia Provincial da Coruña. Esta era a última vez que víamos a Pandolo o pasado 19 de xaneiro saindo da Sala da Audiencia Provincial da Coruña, onde o seu xuízo quedou visto para a sentenza. O seu verdadeiro nome é José Manuel Martínez Quintáns, un dos delincuentes máis temidos de Galicia dende os anos 90. Ten 52 anos e foi detido en 55 ocasións, polo que o cárcere é máis o seu fogar que o que tivo que abandonar en Mazaricos de moi novo por problemas coa xustiza. Na súa bagaxe delituosa hai múltiples antecedentes por roubos, asaltos, intento de agresión sexual e tamén de homicidio. Mesmo por disparar contra axentes da Garda Civil polo que foi condenado a 20 anos de cárcere xa no 2007. Moitos dos delitos cometidos foron durante permisos penitenciarios dos que se aproveitaba para fuxir. Neste último xuízo, o abogado defensor tratou de alegar como eximente a esquizofrenia paranoide que sofre nun intento de rebaixarlle as penas. Pandolo tratou de defender a súa inocencia nun alegato final que non convenceu a sala, polo que ten que volver ao cárcere. Nela vai pasar boa parte do que lle resta de vida. Ben imaxes nesa ventaniña que temos situada á dereita das súas pantallas dos problemas que está a causar unha nevarada na A52. Nun intre de contado estaremos con máis datos sobre esa nevarada e as súas incidencias no tráfico. Antes, máis asuntos. Aquí en Santiago, tremendo susto que levaron os veciños e turistas na céntrica Praza do Toural. Un home coitelo en man ameazou os que pasaban por ali ou intentaban que depuxera a súa actitude. Todo comezou a raíz dunha discusión entre este individuo e outros homes. Finalmente, un traballador do servizo de repartición conseguiu reducilo ata que chegou a Policía Nacional e o prendeu. No foco de mañá sábado coñeceremos o traballo dos TEDx da Policía Nacional no 51 aniversario da súa creación. Un traballo altamente especializado e perigoso, pero que non vale calquera. Son TEDx MRBQ da Policía Nacional. Poucos saben que se encargan de neutralizar ameazas nucleares, radiolóxicas, biolóxicas ou químicas. Máis coñecida é a súa faceta desactivando artefactos explosivos de todo tipo. Contan coa última tecnoloxía para reducir danos e teñen unha formación moi especializada. Defínense como xente normal, pero cun traballo para que non todos valen. Tienes que ser una persona que emocionalmente seas bastante estable, que tengas sangre fría, que tengas capacidad de trabajo en equipo y que tengas conocimientos técnicos. Y luego, como no puede ser de otra forma, tienes que tener una dosis de valor para enfrentarte a este tipo de situaciones.
E para explosivo, o cartel completo que xa coñecemos do festival O Son do Camiño. Destaca o grupo escocés de rock alternativo Bifi Clyro, que actuará por vez primeira en Galicia. Tamén poderemos ver sobre o escenario estrelas do panorama musical español como Lola Índigo ou Guitarrica de la Fuente. En total, 39 artistas de diferentes estilos musicais que se suman aos cabezas de cartel xa anunciados. Katy Perry, Linkin Park e Dani Martín. A cita será do 18 ao 20 de xuño no Monte do Gozo. Chegan os premios da Gran Gala do Cocido, o Cachucha Fest. Lalín prepárase para acoller unha noite marcada por premios e moi importante galloso pola música. Boa noite. Boa noite, querido Pablo. Sabes que recibimento aí para entrar no servicio informativo. A todos os compañeiros un saúdo. Bueno, pois estamos no Lalín Arena preparados para entregar os premios da gastronomía de Galicia cunha gran festa musical, Aitana. Home, é que uns premios como estes só podíamos aderezar coa mellor música. Entre eles temos a Ana Guerra, o Combo Dominicano, Orquestra Cinema e moitísimos máis que xa vos iremos desvelando nun ratiño. E este público maravilloso. Estamos xa de entroido, prácticamente ás portas, e moitas confeiterías de todo o país comezaron a elaborar a sobremesa galega máis propia destas datas. Falámoslles, obviamente, das filloas. Os ingredientes principais das filloas ou freixós son os ovos e maela fariña, os que se poden engadir auga, caldo ou mesmo sangue. Pero nesta receita leva leite e unha chisca de sal. Así é como se elabora o amoado en moitas das confeiterías de todo o país, como é o caso desta pastelería de Lugo, pero tamén se lle pode botar reladura de limón ou anís, ademais de azúcar. Una vez todo mezclado, lo pasamos por un colador, ¿vale? Y cuando tiene el espesor adecuado, lo que hacemos es poner una sartén sobre el fuego y nosotros la damos con aceite de oliva, ¿vale? Y procuramos que la filloa al echar la sartén corra suficientemente a través de la sartén para que salga lo suficientemente fina. Unha vez feitas, as filloas poden consumirse directamente ou acompañadas de moitos recheos. Os principais nos obradoiros das confeiterías son a nata e a crema pasteleira. Despois hacemos unha crema de chocolate, podemos hacer un dulce de leche con crema de queso mascarpone y también algo que llama mucho la atención estos últimos años es el pistacho, ¿no? Tocante aos prezos, cada unidade vale alrededor dun €1,60, mentres que as filloas recheas poden adquirirse ata por €3,50. Dende gravados de hai 500 anos ata cartéis dos nosos días, a figura de San Sebastián estivo presente no mundo da arte. Agora podemos comprobalo na exposición que acaba de abrir o Museo de Pontevedra. Un heroe cristián moitas veces mirado como Apolo. San Sebastián é super importante na historia da arte como referencia para falar do corpo humano e da alma, porque o seu torso en primeiro plano é destacado nesta mostra para sentir o corazón, o latexo dun home ferido e luminoso, derrotado e fachendoso. Unha cara dulcificada na que para nada vemos dor, nin desgarro pola morte, nin polo sacrificio, nin polo martirio. Entre o sufrimento e a luz de ascender ao ceo, un misticismo con distintas miradas. Vémolas nestes gravados de mestres europeos do século XVI e ata o século XX. No 20 eclosiona plenamente, por exemplo, na comunidade gay. Así visto nos anos 90 polo único galego da mostra, Roberto González Fernández. Un San Sebastián asaeteado pola vida. Continúa fascinando a súa expresividade. Entre o gozo e a dor, pero sempre prevalece o gozo. San Sebastián, corpo de beleza e dor. Museo de Pontevedra. 9:23 minutos, volvemos neste punto ca información do temporal que afecta a Galicia. A neve mantén cortada a circulación na A52 desde o Alto da Canda en Ourense ata xa entrando en Zamora. Vemos imaxe en directo das cámaras da DXT na Mezquita. Tráfico mantén embolsados camións no concello de Ríos. En a provincia de Lugo falamos agora da A6. A neve tamén está condicionando a circulación. Estas son imaxes desa autovía da A6 a altura de Pedrafita do Cebreiro. Circulación que non está cortada, pero sí prohibido o adiantamento de camións que se pode complicar nos vindeiros minutos, nas vindeiras horas. Insistimos, moita precaución se teñen que circular nesas vías que conectan Galicia ca Meseta.